boa tarde a todas e a todos. Benvidos, benvidas a este acto de entrega da terceira edición dos Premios Provinciais á Xuventude. Quero agradecer á Deputación de Pontevedra a súa confianza en min para conducir este acto. A verdade é que é unha alegría estar hoxe aquí con todas e con todos vos. Quería contarvos que hai uns días descubrín que existe unha expresión lingüística que se utiliza no ámbito mariñeiro que di louvado sexa o molido. Extrañoume moito porque non sabía o que era o molido. O molido era ese trapo que as mulleres enroscaban e colocaban entre as súas cabezas e os cestos para asentar mellor a carga e para que non mancase. E claro, era louvado porque as cousas importantes ían sobre as cabezas das mulleres. Pois hoxe queremos premiar o interior das cabezas da nosa mocidade. Como apuntaba este vídeo inicial que vimos, non? Con ese cerebro, aquí premiarase o talento, a creatividade, o traballo, pero tamén o compromiso. O compromiso dos máis novos e das máis novas cos obxectivos para o desenvolvemento sostible. A erradicación da pobreza, a igualdade de xénero, a acción polo clima, por dicir algúns. Así que creo que para comezar, o primeiro que temos que facer é agradecer e darlle os parabéns a todo o conxunto da xuventude por ser o sector máis sensibilizado e máis responsable neste eido e pola súa vontade de mellorar o mundo en que vivimos. Pero para ilustrar isto, nada mellor que o seguinte vídeo que imos ver, realizado por Nee Barros, de Marín. Mentres os nosos montes ardan, nos prenderemos máis forte. Mentres o ceo chore ácido, nos choveremos raiva. E mentres a terra verde que non pode máis, nos loitaremos coa forza de 100 tsunamis, 1000 tormentas e millóns de furacáns que non terían por que producirse. Porque nos quixeron caladas, pero tamén queren eliminar a vida. Porque nos quixeron nas aulas, pero hoxe nós somos as que temos que darlles unha lección. Como íamos quedar caladas cando parte das cidades da Coruña, Vigo, Ferrol e Pontevedra ficaran inundadas se o facemos? Como íamos manter o silencio cando a humanidade precisaría de 1,75 planetas para poder manter o consumo actual en equilibrio? Como íamos continuar esta pantomima cando a nosa sociedade occidental pertence ao 20% da humanidade que consome o 80% dos recursos do planeta? É hora de reconsiderar moitas cousas. E si, é hora de exixir un cambio. Maravilloso vídeo. E como vexo que está aquí, Nee Barros, se te animas e ves aquí conversar comigo un pouco, espera que vou coller este micro, espero que estea funcionando, non? Agora sí, creo que sí. Hola, hola, proba ben. Hola. Escoitase? Sí? Perfecto. Moi ben, és moi polifacético. Estiven vendo vídeos teus recomendando libros. Vin que escribes, gañaches non sei cantos premios, faz de todo. Bueno, iso inténtase, non? Fere, que idade tes? Teño 16 anos, vou cumplir agora 17. Ah, bueno, vai cumplir agora 17, normal, claro. Dalle tempo a todo. Mira, contanos un pouquiño sobre este vídeo, como xurdiu a idea, como fixestes... Pois a idea xurdiu de que eu estou agora en Pontevedra nunha asociación que nos estamos conformando como asociación pouco a pouco, que está dentro do movemento Fridays for Future, que é un movemento a nivel internacional que está reclamando un pouco pois o que ven sendo a loita contra a emerxencia climática que estamos sufrindo. Bueno, pois as persoas que estabades mirando aquí no vídeo están concienciadas con isto e participan nas concentracións e nas manifestacións e xuntámonos, pois fixemos este vídeo con gañas de reivindicar un pouco que nós tamén podemos pois aportar o noso grande área porque vemos que o mundo non se move o suficiente por isto. Moi ben. E tivestes axuda ou foi todo polos vosos medios? Non foi polos nosos medios. Sí que o material que empregamos é emprestado dunha escola de Pontevedra que é Estudo Novo, que están aquí agora e que quería agradecerlles. A cámara e o micro para gravar emprestaron eles.
pero foi feito todo por nós. Pois moi ben, fantástico. Pois moitísimas grazas polo vídeo, polas túas palabras e a seguir, A vos. que o mundo está nas vosas mans Moitas grazas. e nas vosas cabezas. Moi ben. Ben, pois para que un premio exista ten que haber como mínimo participantes e un xurado. Cada parte coa súa implicación, coas súas vantaxes, coas súas desvantaxes. Eu a verdade creo que ten que ser super difícil escoller entre propostas de tan alta calidade. Estou segura de que os membros do xurado decidiron desde a súa honestidade e desde o seu agarimo. Así que, moitísimas grazas, Olga María García Ballesteros, Carlos Cuadrado Romai, Sandra Vázquez Vázquez, Guillermo Vergara Muñoz, Nerea Fernández Gómez, Raquel Giraldez Armas, Almudena Cons Castiñeiras, Jesús Rey Rodríguez, Ignacio Virel Sánchez, Ana Laura Iglesias González, Begoña Estévez Bernárdez, Alberto Rivas Álvarez, Rebeca Domínguez Pérez, Mónica Viqueira Martínez, José Manuel Suárez San Domingo, María Victoria Alonso Méndez, José Pérez Arias, Susana Laya Fernández, Victoria Alonso, Sandra Vázquez Vázquez, Marina Villeira Crespo, Manel Loureiro, Xulio Gil, Marta García Brea, Alfredo Olmedo Portela e Lola do Pico Aneiros. Moitísimas grazas, un aplauso para eles e para elas, por favor. Grazas tamén á Escola de Canteiría, o alumnado fixo estes maravillosos trofeos que moitas e moitos de vós ides levar para casa. Así que moitísimas grazas tamén a ese alumnado que se empregou a fondo e que fixo isto tan fermoso. Nesta edición aparece unha categoría nova, a de deseño e moda. Eu, que son filla de costureira, pois claro, crecín entre patróns, teño como gravada a ferro na banda sonora da infancia o traqueteo da máquina de coser. Como escoitaba heavy metal e escoitaba detrás a máquina de coser, escoito música clásica e escoito detrás a máquina de coser. Entón estou moi contenta de que se dese esta circunstancia, de que viñese a presentar xusto no ano en que aparece esta categoría e que ademais estou segura de que é para quedar, que nas seguintes edicións, nas vindeiras, estará aí. Xa vistes ao subir que hai uns deseños en cartón pluma, aí nas escaleiras, e distan 70 anos entre eles, entre eses dous deseños. A verdade é que un séntese presionado a hora de vestirse para vir aquí hoxe, porque, claro, digo, mi má con esa categoría, pero bueno, o importante vai por dentro, non? Como se di. Imos comezar entón coa entrega de premios, que supoño que haberá nervios. Comezamos pola categoría de iniciativa social. O xurado decidiu outorgar o segundo premio Exaequo, é dicir, hai dous gañadores do segundo premio, dous proxectos gañadores. Pola innovación da iniciativa, polo impacto social a través dos medios, polas medidas destinadas a favorecer a igualdade e a posta en valor das mulleres artistas, o segundo premio é para o proxecto Asociación 85C, Eva Comesaña, Marcia Vázquez e Paula Herrero, de Vigo. Como non puideron vir, mandámoslle unha forte aperta, moitas lembranzas e unha mágoa. E seguimos co outro segundo premio, que é para un proxecto que pon en valor as relacións interxeracionais, promove a inclusión social e os valores de recoñecemento, a solidariedade, a igualdade dentro da comunidade rural. Memoria de Salvaterra, da Asociación Xuvenil Lazoiro, Samantha Vázquez, Alberto Grandal, Roberto del Amparo e Marcos Blanco Rodríguez, de Salvaterra. Recollen o premio Alberto Grandal Martínez, Roberto del Amparo e Marcos Blanco. Entrega o premio Olga García Ballesteros, deputada de Cohesión Social. Parabéns. Parabéns.
unhas palabriñas. Bueno, a verdade é que non estamos acostumados a estar diante de tanta xente falando, pero nada, isto a fin de contas non deixa de ser unha bastante grande recompensa por o esforzo e tal. Nada, desde a nosa parte, darlle as grazas a xente que pon en valor todo o noso esforzo, darlle as grazas a xente que colabora con nós no día a día, que moitas veces non se ve ese traballo, moitas veces non podemos agradecerlle todo o que fan. Nada, esperar que estes premios sigan durante moito tempo, para iso, non só que simboliza levar a chapiña non para casa, senón para que pouco a pouco máis xente, máis asociacións no campo e no terreno vayan pondo en práctica tanto a igualdade como todo o que relaciona aos nosos maiores, a nosa sociedade, para pouco a pouco seguir pondo en valor todo o que nos rodea. Así que, bueno, moitas grazas. Moitas grazas. Ben, na categoría de iniciativa social, o primeiro premio é para un proxecto que nos advirte que a linguaxe si importa. A linguaxe crea realidades e pon o acento concretamente no prefixo dis, para rompelo e demostrar que a capacidade propia de cada persoa e a súa creatividade pode alcanzar resultados abraiantes. O primeiro premio para Voces Ocultas, de Arte Calavera Sociedade Civil, de Pontevedra. Gonzalo Maceira Hermida, Alejandro Alonso Galloso, Violeta Mosquera e Rocío Romero. Entrega o premio Carmela Silva, presidenta da Deputación. Parabéns. Yo vou a dar aí. Bueno, moitísimas grazas a todos. Para nós, un recoñecemento deste tipo é superimportante. Levamos traballando no proxecto de Voces Ocultas dende fai xa, en realidad dende 2013, e agora xa van 3 anos que levamos loitando por intentar facer un proxecto de expresión artística a través do que dicían aí antes, non? Eliminar ese prefixo dis e traballar centrándonos no que é a capacidade de cada persoa para poder chegar, imaginar poder chegar a onde que iramos. Este ano arrancamos, por fin, sobre todo gracias á motivación e apoio que estamos recibindo últimamente, arrancamos a semana que ven co proxecto xa formado con moitísima forza. Para aqueles que non o coñezades, o próximo 4, mércores 4, estaremos presentando no museo ás 8 da tarde un pouco o resumo, porque tería que estar toda a tarde explicándovos de que se trata Voces Ocultas. Moitísimas ganas, temos moitísima forza, este tipo de premio pois danos moitísimas ganas para seguir adiante e seguir currando nesta historia. Moitísimas gracias a todos, de verdade. Moi ben, pois seguimos con iniciativa empresarial. Nesta categoría, o segundo premio quedou deserto. Así que imos directamente co primeiro premio. Profesionais da música, do audiovisual e do teatro asócianse para crear unha escola que é algo máis que un centro de formación artística, cuxo obxectivo principal é o desenvolvemento dunha ampla rede de proxectos que interveñan na cidade de Pontevedra, cunha forte perspectiva social tanto nas temáticas traballadas como na súa propia estrutura inclusiva. O primeiro premio é para Estudio Bonobo. Recollen o premio Gonzalo Maceira Hermida, Alejandro Alonso Galloso, Violeta Mosquera e Rocío Romero. Entrega o premio Carmela Silva.
Bueno, non vamos ser pesados, moitas grazas. Parecenos un pouco mal case, sabes? Moitas grazas. Nada, o que dicimos, que hai moito traballo detrás disto, bueno, tamén ofrecelo a toda a xente e todos os emprendedores que están aquí, que todo o mundo merece un premio polo traballo. Emprender é moi difícil, e nada, dedicarlo a eles tamén, e bueno, os meus compañeiros, e a Rocío, que non pudo vir tamén, que, bueno, está traballando. Así que, nada, moitas grazas e animo a todos a ir. Parabéns. Rocío está traballando porque estes rapaces e estas rapazas traballan moito, está claro. Veña, imos entón coa seguinte categoría: Educación en Valores. Nesta categoría o segundo premio quedou tamén deserto, así que imos co primeiro premio. Imos ver un vídeo. Ben, pois estas imaxes son imaxes do proxecto gañador. Trátase dun proxecto de centro interdisciplinar a partir do teatro musical como procedemento para educar na igualdade e nas competencias clave de carácter intelectual e socioemocional. O primeiro premio para o proxecto Miserébeis do IES Illa de Ons. Recollen o premio Tete García, codirectora do musical Miserébeis, Antón Guitián, director do Centro Educativo IES Illa de Ons, Óscar Rodríguez, xefe de estudos do Centro Educativo IES Illa de Ons, e os alumnos e as alumnas Teresa Camila Bernárdez, Alejandra Louzao, Alba Louzao, Darío Camiña, Manuel Amigo e Sara Esperante. Entrega o premio Carmela Silva, presidenta da Deputación. Bueno, moitas gracias á Deputación por premiar e dar visibilidade a proxectos que parten da escola pública. Miserábeis é un musical que fai unha revisión contemporánea e feminista da obra de Víctor Hugo, e temos en escena pois a máis de 50 persoas da comunidade educativa, dende profesores e profesoras, alumnado, incluso conserxe, administrativo. Todo o mundo participa neste proxecto, no que pusemos moitísimas doses de tempo, esforzo e ilusión, pero sen dúbida os protagonistas son os nosos nenos e nenas, que son ademais o noso orgullo, aos que temos que agradecerlle que nos deixaran compartir tanto tempo con eles dentro e fora das aulas. E mirade ben estes rostros, porque estes nenos e nenas van a cambiar o mundo. Son comprometidos, son loitadores, teñen forza e esperamos grandes cousas deles, gracias en parte a un ensino público de calidade e feminista. Gracias.
Ben, pois seguimos con contido digital. Nesta categoría existe a subcategoría de blog e quedou deserta este ano. Así que imos entregar só en contido digital un segundo premio, porque o primeiro premio tamén quedou deserto. Proxecto de grande interese musical, con diversidade de estilos, presentada dunha maneira fresca e dinámica, moi útil para a formación e fomento da creatividade nos máis novos e nas máis novas. O segundo premio é para Bonobo Live Sessions de Estudio Bonobo de Arte Calavera Sociedade Civil. Entrega o premio Carmela Silva. Podemos poñerlle unhas cadeiras e que queden aquí xa comigo, que así tamén me sinto máis acollida. Tócame falar a min. Os Bonobo Live Sessions son unhas cousas moi chulas que podedes ver en YouTube, que son unhas sesións en directo realizadas polos alumnos da escola. Cada ano escollemos un disco xeralmente de rock, de momento non arriscamos moito. A primeira edición fixemos o In Rainbows de Radiohead, o segundo ano fixemos o Californication do Red Hot Chili Peppers, este ano aínda non o fixemos, pero xa temos o álbum escollido. E a verdade é que unha pasada, vamos, xuntanse todos os alumnos da escola, tocan, podedes ver vídeos, pois é super... unha mestura moi entrañable, a verdade, non? Vedes cativos chiquitines tocando con xente moito máis maior, temazos e himnos, porque sabemos escoller aí discos bastante potentes, así que, bueno, se vos vistedes, convidamos vos a velos. Moitísimas gracias. Parabéns. Moi ben, pois agora imos deter un pouquiño o ritmo da entrega para que non volvan subir. Pero tamén para entrar no ritmo, na melodía e na voz do músico que hoxe nos acompaña. Ele é compositor, cantante, instrumentista, ten colaborado con artistas da altura de Jorge Drexler, por exemplo, actuando en salas e en grandes festivais nacionais e internacionais. Recibamos un forte aplauso a Pablo Lesuit. Que tal? Boas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, qué placer estar esta tarde aquí, en este lugar tan maravilloso. Felicitar a tanto talento que he tenido diante. Dicir que, bueno, nestes momentos nos que estamos facer creación artística é un acto de resistencia en si mesmo. Escoitaba as palabras dun pensador fai un tempo que se chama Javier Goma, que dicía: dedicamos os mellores anos da nosa vida a facer algo que ninguén nos pediu. E creo que iso é realmente increíble. Vou tocar un par de temas e espero que os guste moito. Yo vi una garza
lectura a reflexión. Ben, pois despois de música, máis música. O que toca agora premiar é a categoría de traballo musical. Esta categoría ten dous apartados, o de música clásica e o de outros xéneros. Imos comezar por outros xéneros. Nesta subcategoría, o xurado foi xeneroso outra vez e quiso entregar 2 segundos premios. E como se trata de música non vou dicir nada. Imos escoitar un fragmento. Estaba intentando adiviñar polas caras, pero non sei. Isto que escoitamos chámase Fantasy World, de Héctor Rodríguez Rodríguez, Ángela Álvarez Amoedo, Sara Ariadna Álvarez Tomé, Diego Maya Romero e Jairo da Ponte Campos. Quen é Jairo da Ponte? Entrega o premio a Ana Laura Iglesias González, deputada de Xuventude, que xa fuches premiado, el repite. Parabéns. Pois nada, moitas gracias por este premio, como xa dixo aquí eu repito, con outro grupo este ano, pero bueno, xa quedei segundo de novo o primeiro ano dos premios. Nada, quero acordarme antes de nada dos outros 4 que non poden estar aquí, de Víctor, de Sara, de Eli e de Diego, que bueno, por traballo, por estar fora e tal, pois non poden, pero bueno, o premio tanto deles como noso. Nada, moitas gracias porque en Pontevedra, en Galicia en xeral, o nivel musical que hai é altísimo, e a verdade é a ser seleccionados pois é unha honra para nós. Gracias. Imos escoitar agora un fragmento do outro segundo premio. Inside a hunger grows, just closer to the prize. The paths along your eyes surprise. So this a call of revolt. Que discreción, non vexo de quen é o premio. Estou vendo, non hai maneira. Isto que acabamos de escoitar chámase Disorder for Empty, de Carlos Morales Pereira, de Mos. Entrega o premio a Ana Laura Iglesias González, deputada de Xuventude. Parabéns. Bueno, pois moitas grazas. Este premio, máis que para min, e para toda a xente que participou no proxecto, porque esta canción forma parte dun proxecto máis amplio que se chama Fear Disorders. En el participa xente con problemas de saúde mental, é un proxecto para visibilizar o mundo da saúde mental e normalizalo. Participou xente do todo o mundo. Esa letra estaba escrita por unha muller de Estados Unidos, houve outras letras por xente de todo o mundo, e para eles vai o premio, aparte para FEAFES, que son os destinatarios dos beneficios do proxecto. Moitas gracias. Moitos parabéns. Parabéns. E do primeiro premio imos ver, ademais de escoitar un fragmento.
traballo deseñado por e para persoas con diversidade funcional da cidade de Pontevedra, socios das asociacións Amencer, Amizade e Xuntos, en colaboración coa Asociación Arela, crean un proxecto baseado na investigación musical a través de capacidades. O primeiro premio é para Música para a miña voz, a miña maneira de Estudio Bonobo. Recollen o premio Gonzalo Maceira Hermida, Alejandro Alonso e Violeta Mosquera Blanco. Entrega o premio Carmela Silva. Eu xa dixen que igual subían. Merece un aplauso muy fuerte. Estamos super emocionados, é unha pasada, esta tarde está sendo memorable para todos nós, de verdade. Estamos flipando moitísimo, moitísimas grazas a todos, de verdade. Gustaríame contarvos que é a miña maneira. A miña maneira foi un proxecto, bueno, que foi un pouco o inicio do que presentamos un pouco agora, que falaba antes de voces ocultas. Comezamos nun primeiro momento a facer un análise un estudio sobre todos os participantes que traballaban con nós no proxecto de discapacidade e plantexamos un proxecto de grabación en directo. A partir da próxima semana o poderedes ver, plantexamos un proxecto de grabación en directo por toda a cidade de Pontevedra. Fixemos seguro que vos acordades en internet aquel famoso Playing for Change que se fixeron de Stand By Me, de músicos pola rúa, de todo o mundo. Pois fixemos a nosa propia versión, sen facer trampas, prometido, de unha grabación en directo feita por persoas con diversidade funcional. Todo un reto que ao final conseguimos acadar, foi o que presentamos. Imos seguir na mesma liña e, sobre todo, despois de hoxe, máis. De verdade, grazas a todos. Moi ben, imos agora entón coa subcategoría de música clásica. Escoitamos o fragmento que se corresponde co segundo premio. O segundo premio para El Jardín Flotante, Preludio, la creación, de Sara Mínguez López, de Vigo. Entrega o premio Ana Laura Iglesias González, deputada de Xuventude. Gracias. Yo realmente no contaba con el premio, así que no he preparado nada, pero esta obra está en colaboración con un escritor pontevedrés también, que fue el que me hizo un texto a partir de la obra, que está aquí presente, y quiero darle las gracias también a Juan Vázquez Cartelle, que está sentado. Y además a mi profesor y tutor del Conservatorio Superior de Música de Vigo, que es el que siempre nos deja un poco de libertad y que con esa libertad es con lo que conseguimos hacer cosas nuevas, y que también estoy muy agradecida por eso, y a todos por el premio y a la Diputación de Pontevedra. Escoitamos agora
o primeiro premio. Suite Neoclassique 1, Prelude. Nuria Casas Suárez, de Pontevedra. Entrega o premio Carmela Silvia. Primero, quería felicitar a mi amiga Sara, que estudiamos juntas en el Conservatorio Superior de Vigo, por el segundo premio, aunque creo que tú también te merecías el primero. Y bueno, además agradecer a la Diputación de Pontevedra por tener en cuenta la música clásica, que muchas veces es olvidada. Y bueno, y muchas gracias porque es el primer premio que recibo y es como... Gracias. Ben, pasamos páxina, nunca mellor dito, e imos a traballo literario. Nesta categoría hai 3 apartados: narrativa, poesía e banda deseñada. A subcategoría de banda deseñada quedou deserta, así que imos comezar pola narrativa. Segundo premio. Eu calo, opto por calar, porque se falo, fago peor. Seino por experiencia. Se calo, vai ser menos. Se calo, el desfoga e a rifa non segue medrando. Son moitos gritos, moitos berros, con insultos para min e para a miña familia. Pero calo, porque así van a ser un par de golpes. Uns empuxóns e a cousa remata. Pero hoxe meteu tamén as nenas, as miñas fillas, esas que eu parín, que eu alimentei cos meus peitos, día e noite e día, soa. O xurado valorou a boa construción da historia e do perfil psicolóxico da personaxe, a tensión narrativa e o xiro final que fose dos convencionalismos. E deulle o segundo premio a Eu quería frear, de María José Argibay González. Entrega o premio María Victoria Alonso Méndez, deputada de Cultura. María José Argibay xa foi gañadora dun segundo premio na primeira edición. Repites. Parabéns. Bueno, primeiro de todo, pues, agradecer a Diputación de Pontevedra este premio e agradecer tamén ao xurado que valorara bueno, pues, un texto cun final diferente, que oxalá fose en todos os casos ese, porque, bueno, o relato que escribín é sobre violencia de xénero, sobre unha muller que é maltratada, que digamos que remata cun final, bueno, non feliz, pero si o mellor posible para ela, porque ela non chega a morrer, o que finalmente o que morre el, pero puido ser ela, como foron as 52 mulleres que morreron este ano, puderon ser as súas 3 fillas, como son moitos dos nenos que tamén son vítimas da violencia de xénero. Entón, nada, simplemente dicir que, bueno, que o 25N está moi ben, pero o 25N tiñan que ser os 365 días do ano, bueno, que todos nos temos que implicar nesta causa para erradicar esta lacra social. Gracias.
primeiro premio de narrativa. Y es que Rusia posee una cosmovisión cautivadora. Aun siendo mucho mejor conocedora de Occidente que viceversa, su perspectiva es la que el Sol puede adquirir a través de sus rayos. Ilumina a su alrededor, pero desde la oscuridad del espacio exterior. Una contradicción que bien podría ser el resumen de su personalidad bipolar. Sueña con transformarse y vive para recuperar su pasado. Se queja del hielo y se vanagloria de sobrevivirlo. Anhela la libertad y se consagra a una seguridad paranoide. Desea escapar, pero desconfía de lo nuevo. Deposita su felicidad en el mundo subjuntivo y mientras se resigna, una nostalgia conmovedora dibuja rostros, calles y paisajes. Di o xurado. Destaca a originalidade polo uso do bello xénero da crónica de viaxes. Unha obra de gran calidade, narrativa moi coidada e cun bo uso do léxico. O primeiro premio para Murmansk, Viaje al final del día, de Brais Suárez González, de Vigo. Recolle o premio o seu pai, Fernando Suárez Cabaleiro. Entrega o premio Carmela Silva. Parabéns. Moitos parabéns. Perdón. Boas tardes. Nada, Brais non pode vir, está precisamente en Rusia intentando ler a Tolstoi en ruso. Bueno, pero manda gracias para todo o xurado e para os organizadores do evento. Gracias. Moitas grazas, parabéns. Ben, agora imos coa miña subcategoría favorita, que todo o mundo ten a súa predilección, poesía. Segundo premio. Urfa por parte de Pel, colocada de tristeza como mantas en inverno, tras unha sentenza perdida de eutanasia que te condena a vivir. E a veciñanza sempre son ingratos turistas cando és estranxeira de ti mesma, e as horas bulen e bótome de menos coa forza do mar batendo na area unha tardiña de novembro. Pero ela volve a entrar e faino sen aviso, de repente, de puntillas, sen facer ruído. O xurado valorou a capacidade expresiva e resalta as habilidades no uso das figuras literarias e na construción. Isto que acabamos de escoitar é un fragmento de Ourizo, de Belén Vieitez Ferradáns, de Moraña. Entrega o premio María Victoria Alonso Méndez, deputada de Cultura. Bueno, boas tardes. Aunque me gusta recitar, teño a boca seca agora mesmo. Bueno, pois, antes de nada, gustaríame agradecer a Deputación de Pontevedra que teña ben facer estes premios provinciais á xuventude, porque creo que é un aliciente para seguir facendo cousas, neste caso escribir, e bueno, e que se teña en conta a poesía, que sempre se deixe un oco para a poesía. Por suposto, agradecer ás persoas que formaron parte do xurado, que consideraron que o meu poema pois, que se xa merecedor deste recoñecemento. E, bueno, eu penso que non sei se a poesía pode cambiar o mundo, pero penso que o fai máis soportable e máis fermoso. Moitas gracias. Primeiro premio de poesía. Me pregunté qué somos, me pregunté qué fueron, qué soy. La literatura, el color negro, los sombreros de pico, el fuego, la hoguera y el castigo, una caza, las perseguidas. Ella es tan literaria, carnavalesca, oscura, siniestra y tan real. Es y soy la naturaleza, lo primordial, lo cultural, el mito, la creencia, la superstición, la misoginia.
Fuimos rebeldes, fatales, temidas, escondidas, lo nocturno, lo animal, lo sexual. Fuimos malvadas, perversas, grotescas, y lo contracultural, lo ajeno, contestatarias, independientes, luchadoras, el símbolo de lo injusto, el miedo y la resistencia. O xurado valorou a valentía e o seu dominio da escrita, a capacidade de transmisión de imaxes visuais e de emocións. Isto que escoitamos pertence a Antracita en los pómulos, de Rebeca López Vilar, de Vigo. Entrega o premio Carmela Silva. Repite como premiada tamén. Bueno, estou un pouco sorprendida porque o meu ámbito en realidade son as artes plásticas, pero, bueno, lanceime e vou seguir, desde logo. Nada, eu só quería dicir que o meu traballo, como escoitáchedes, vai sobre bruxas, sobre a figura da bruxa, e, bueno, creo que a bruxa é algo máis do que todos pensamos, non? É a muller forte, é a muller valente, rebelde, independente, a que se atreve, a que loita, e hoxe agora, máis que nunca, temos que dicir todas que somos bruxas, e loitar, erguernos, e acabar con eses lumes que non valen, que nos fan dano. Ben, e pasamos xa a categoría de fotografía. Comezamos pola subcategoría de serie fotográfica. Nesta subcategoría, o xurado outorgou tamén o segundo premio Exaequo. Un deles chámase A realidade paralela, de Iago Manuel Souto Lourenzo, de Pontecaldelas. Entrega o premio Ana Laura Iglesias González, deputada de Xuventude. Parabéns. Bueno, en primeiro lugar, darlle as gracias ao xurado por valorar o meu traballo, por recoñecelo, e tamén á Diputación por organizar este tipo de eventos que sirven para darlle un pouquiño de impulso á xente nova, que boa falta nos fai. Así que moitas gracias polo empuxón. Outro segundo premio para a serie fotográfica Estelas, de Elena Constela Lorenzo, de Poio. Entrega o premio Ana Laura Iglesias González, deputada de Xuventude. Ben, como imaginades, eu non son Elena Constela, son a súa nai. Ela estuvo aquí sentada hasta hai uns minutos, o que pasa que tiña que coller un avión e tuvo que marchar. Así que, no seu nome, moitísimas grazas ao xurado por premiar o seu traballo e, por suposto, a Deputación de Pontevedra por ter estes premios que apoian tanto a xente nova. Moitísimas grazas. Moitos parabéns. Ben, e o primeiro premio é para Os ollos da rúa, de Claudia Gómez López, de Pontevedra. Entrega o premio a presidenta da Deputación. Recolle o premio o seu pai, Antón Gómez Meixome. Evidentemente a miña filla non está aquí, está en
en Madrid repoñéndose dun pequeno accidente. Nos está vendo en liña, entón saúdos a Claudia. Nada, pola miña parte agradecer á Deputación pois a existencia destes premios que realmente animan e incluso consolan, no caso da miña filla o día de hoxe. Pois mandamoslle unha aperta moi forte, sei que nos está vendo e que se mellore moi pronto. Esperemos que non sexa no dedo, que ten que disparar fotos. Imos agora coa subcategoría de fotografía orixinal. O segundo premio é para Hora de xantar, de Elena Constela Lorenzo, de Poio. Entrega o premio Ana Laura Iglesias González, deputada de Xuventude. Recolle outra vez o premio a súa nai, porque isto vai de dobres premios e triples. Bueno, pois moitísimas grazas outra vez. Non vou repetir o mismo, así que moitísimas grazas. No nome da miña filla. Parabéns. Fotografía orixinal, primeiro premio. Habitación número E, de Rosa Pardal Aragunde, de Valga. Entrega o premio Carmela Silva. Bueno, eu estaba aí rodeada dos rapaces de Estudio Bonobo, decía, a ver se non se presentaron a esta categoría tamén. Normal. Tivemos moita suerte. Nada, dar as gracias como todos os demais fixeron. Noraboa a todos os que siguen creando, que cos tempos que corren é algo pois complicado, pero bueno, eu seguirei creando ca miña fotografía construída, a realidade sobre o meu entorno rural, e aí seguirei. Moitas gracias polo premio. Moi ben, pois a verdade é que é unha alegría ver estas caras de felicidade. Tamén quero dicir que as persoas que non fosen premiadas, pois que non se desanimen, que estas cousas son cuestión de traballo, de constancia, de insistencia, ás veces xoga un pouco o azar tamén, nunca se sabe o que pode acontecer, así que ninguén se desanime, por favor, e seguide participando. Chegamos xa á última categoría, a de deseño e moda. E para darlles a benvida, porque, como dixen antes, é a primeira vez que esta categoría está incluída neste certamen, nestes premios, pois quixemos traer unha presentación de fotografías de moda feminina de inicios do século. As que están datadas van entre 1912 e 1930. Pertencen ao arquivo gráfico do Museo de Pontevedra e a meirande parte das fotografías son da autoría de Joaquín Pintos, que foi cronista gráfico de Pontevedra durante máis de medio século, desde a súa chegada a esta cidade en 1899. Veredes que fotos, é unha maravilla.
Ben, pois agora gustaríame chamar para que viñese aquí a falar, a contarnos algunhas cousas, a unha das persoas que foi membro do xurado. Ela é profesora do Máster de Moda de Belas Artes, Lola do Pico Aneiros. Por favor, podes vir aquí. É que queríamos que nos contases un pouco. Non o sabías? No, pero non hai problema. Eu son a única que sei todo. Estou encantada con isto. Que poder. Mira, queríamos un pouquiño simplemente que nos contases un pouco como está o panorama en Pontevedra, se hai realmente talento juvenil no ámbito do deseño, da moda. Eu creo, aí sí que vos podo contar todo. Talento claro. Temos moitísimo. O sea, a xente nova que está formándose, que está creando, de verdade que non deixan de deixarnos abraiados aos que levamos moitos anos. Cada ano é unha emoción ver o que foron capaces de crear, de imaginar e de construir. E do amor e da pasión que senten. É moi fermoso poder asistir a eso. A semana pasada presentaban as coleccións fin de carreira da última promoción e, bueno, foi moi emocionante e de verdade é sorprendente a cantidade de talento e de paixón que hai. É un privilexio poder estar con xente nova desta categoría. Sí, aí hai moito. Podemos confiar. Entón tamén, non sei, igual foi difícil escoller ou non, bueno, eso... Bueno, sempre é complexo, non? Eu creo que hai que primar a calidade, hai que primar o esforzo, hai que ver onde realmente se fixo un esforzo creativo, non? E de innovar. Eu creo que esa é a aposta e sempre é complexo, pero eu creo que era o primeiro ano e había que marcar ese horizonte. E a verdade creo que sí. Sí, estamos contentos. Estupendo. Pois moitísimas grazas. Un aplauso, por favor, para Lola do Pico. Moitas grazas. Ben, pois agora sí que entramos no que é a entrega do Premio de Deseño e Moda. O segundo premio quedou deserto. E o primeiro premio é para a obra Los Mensajeros, de Ángel López Pérez, de Marín. Entrega o premio a presidenta da Deputación. Bueno, lo primero, dar las gracias a la Diputación por añadir este año esta categoría, porque la verdad, para la gente que nos dedicamos a esto y queremos dedicarnos a esto, nos dejamos una cantidad de dinero bastante elevada por hacer lo que nos gusta y la verdad es que esto es un apoyo, y sobre todo para mí que ahora voy a hacer mi colección de fin de máster y la verdad es que es súper importante. Y bueno, sobre todo gracias al máster y a SDENGA, porque la verdad es que en un año mi concepción sobre el diseño ha dado un cambio radical y la verdad es que el trabajo que se hace ahí dentro es brutal y eso, muchísimas gracias. Muchos parabéns. Ben, pois estamos chegando ao final. Pero non marchedes, que temos un pincho, iso é moi importante. E ademais temos que sacar unha foto aquí todas e todos xuntiños, vale? De familia. E temos que escoitar por segunda vez temos e queremos, porque digo temos, parece que estamos aquí obrigados, e queremos de verdade, e oímos demostrar cun forte aplauso a Pablo Lesuit. Bueno, qué placer estar esta tarde noite aquí. Gracias á Diputación por contar conmigo. Isto que estou cantando forma parte dun disco novo que estou sacando agora, que fixen durante unha viaxe por Latinoamérica, concretamente por Uruguai, Argentina e parte de Brasil, en o que me influenciei de moitas das músicas que ia encontrando.
e realmente o fixen prácticamente só cun ordenador e cun micrófono. Entón, entendo perfectamente a toda a xente que está aquí, que somos xoes creadores e que estamos empezando constantemente con novos proxectos. Entonces, a miña sinceira enhoraboa por todo. E gracias por escuchar. Conocíamos de antes de habernos conocido. La luna te miraba y solo tú brillabas entre el gentío. Vamos con el deseo y seduciendo al engaño, dejamos que nuestros cuerpos fueran los dueños de nuestros actos. No quiero que te vayas con la luz de la mañana. No quiero que te vayas con la luz de la mañana. Rompimos todas las reglas, dejando las normas de lado. Bailamos hasta que la noche sin ningún reproche condujo al pecado. Y casi sin darnos cuenta, somos dos seres extraños, formando una sola tormenta que no tiene cuenta ni piensa en los daños. Por eso canto a la noche, al tiempo que queda, canto a la luna, a la luz que nos da, canto a la tierra y todas sus criaturas. Por eso canto a la noche, al tiempo que queda, canto a la luna, a la luz que nos da, canto a la tierra y todas sus criaturas. No quiero que te vayas con la luz de la mañana. No quiero que te vayas con la luz de la mañana. No quiero que te vayas con la luz de la mañana. No quiero que te vayas con la luz de la mañana. Ben, pois moitísimas grazas a todas, a todos, parabéns a todas as premiadas e premiados. Clausura o acto a presidenta da Deputación, Carmela Silva. Boa tarde a todas e a todos, que non marche Silvia apenas porque eu me vou atrever a pedirlle unha cousiña. Silvia apenas é unha extraordinaria muller da cultura galega. É unha poeta, unha artista, é unha muller que ademais fai música e absolutamente unha creativa total. É desas mulleres que referencian a todas as mulleres da cultura. É tan potente Silvia Penas que ata ten un mural en Vigo dun proxecto que se chama Expostas,
que pretende visibilizar as mulleres. Mirade, en Galiza está a ocurrir algo extraordinario e é que hai unha revolución cultural, un talento extraordinario, unha enorme potencia de todas as artes e maiormente, inda que non exclusivamente, teñen nome de muller. E eu estou encantada de que sexa así. Gracias, Silvia. Gracias. Quería tamén mostrar a esperanza, a ilusión, pensar que o futuro vai a ser mellor. E iso se amosa claramente en todas as premiadas, en todos os premiados. Tamén que en esta edición non recibiu premio, pero que amosaban unha grande creatividade tamén. Pero tamén eu me sinto satisfeita, feliz, emocionada de que haxa xente como Nee Barros. Nos precisamos un mundo, donde a xente xoven rache con un mundo que non respeta o noso planeta, que o está a pôr en un grave perigo. Temos a un planeta moi enfermo e xa non lle podemos poñer tiritas. Temos que facer unha operación de cambio total e está nas vosas mans. E ademais o facedes con valentía, coa alegría da mocidade, con esa garra, con esas ganas de cambialo todo. Eu a veces enfádome cando escoito criticar a Thunberg, a esta moza que está facendo un grito polo planeta e a cuestionan de formas terribles, non? Porque tamén a xente que o fai ten pouca capacidade para entender que o mundo é plural, que é diverso e que todas as persoas temos diferentes capacidades e, polo tanto, encántame que haxa xente, que haxa persoas mozas como a ti. Tedes que multiplicarvos e esa asociación que creachedes ten que sumar e sumar. Non deixedes que ninguén apague esas ganas e esa forma de intentar cambiar o mundo, porque o planeta está nas vosas mans, tamén nas nosas, pero vos tedes esa forza tamén de movernos os que xa estamos en edade adulta ou somos máis maiores, inda que de corazón sexamos tan novos como ti, Ne. E hoxe é evidente que non visto así habitualmente. Xa eu non teño este estilazo habitualmente. Pero claro, fai cousa de un mes me dixeron: nos di Lola do Pico si te atreverías a poñerte un modelo deseñado por unha nova ou un novo deseñador, porque eso sería un xesto para poñer en valor a creatividade tamén que hai no mundo do deseño e da moda na nosa provincia. Eu son bastante atrevida, eu creo que é porque son muller, entón non me queda outra que ser atrevida. Se non son atrevida, pois teño bastantes dificultades para ocupar os mínimos espacios. Entón eu son atrevida, non? E dixen, sí, vale. E entonces viñeron ao meu despacho Lola do Pico e Miriam Cartagena e viñeron a enseñarme diferentes modelos. Eu lle dixen, o que queirades, eu vou a poñer o que me traigades. E me trouxeron isto, que é espectacular. A diseñadora está aquí conmigo, Miriam Cartagena, que quero que suba. Non, e quero que se quede toda xente creativa, porque será tímida. Quero que se quede porque logo quero que diga algo.
E tamén quero que suba ao meu outro lado Lola do Pico. E quero que estemos aquí arriba 3 mulleres. Normalmente non estamos no espacio público, nin ocupamos o centro. Un día escoiteille a Elisa Beni que tiñamos que poñernos de pé, poñernos no centro e sentirnos poderosas. E por iso eu quero que estén aquí comigo estas dúas mulleres poderosas, creativas, extraordinarias e maravillosas, porque vos vou a decir outra cousa. Todo isto que levo posto é sustentable. Por exemplo, esta falda maravillosa é feita nun telar, esta gabardina é feita a man, e, por lo tanto, tamén con proxecto de sustentabilidade que tamén temos que levar o mundo do deseño e da moda. Realmente é espectacular. Tanto que non sei se yo vou a devolver. Bueno, eu quería felicitarvos a todas e a todos e decirvos que nesta provincia hai moito talento, moitísimo talento. Se algo temos é talento, moita creatividade, moita capacidade para facer frente ás dificultades. Todas as persoas, por certo, 17 mozas e 12 mozos, 17 mozas. Eu son así un pouco, es que as teño que poñer en valor porque casi nunca ninguén as nomea, entón, xa que teño eu a posibilidade de nomear, pois nomeo moito as mulleres. 17 mozas e 12 mozos que subiron aquí, casi todos dixeron nestes tempos difíciles para crear. Nestes tempos difíciles para crear. Que terrible, verdad? Ter que escoitar que a xente que quere crear di que é difícil. Tería que ser moi fácil. Tería que ser potenciado, porque o que fai grande a unha sociedade é o talento, as ideas, a creatividade, os grandes proxectos, os pequenos proxectos. É dicir, todo aquilo que o ser humano é capaz de crear e que por eso a humanidade é algo tan maravilloso, porque somos seres creativos, somos seres, mulleres e homes creativos e creativas. E particularmente a xuventude, que sí, que ten que ter espacios para estar, para ocupar, para dirixir, para plantexar, para ser escoitadas e escoitados. Cada unha dos premios que hoxe aquí entregamos eran de altísima calidade, Eu me sinto feliz de pensar que temos un presente con complicacións, como todas e todos coñecemos e sabemos, pero que somos capaces de seguir cara adiante, non? É o talento que fai que sigamos caminando. Nestes momentos difíciles, duros, dunha sociedade que empeza a ter tintes totalitarios, que non respeta a diversidade, que cuestiona que as mulleres vivamos en desigualdade, que cuestiona que haxa violencia de xénero, que cuestiona aos xóvenes que queren revolucionar o mundo. Como non van a querer revolucionar o mundo si por eso son xóvenes? Si revolución significa volver a evolucionar, como non van a querer evolucionar? Pois foi en frente a ese mundo, esa xente cavernícola de outra época totalitaria, xenófoba, machista, que non entende que o que temos que construir é un mundo mellor, como amosaron todas e todos os premiados e as premiadas cos seus proxectos, cheos de valores, de principios. Pois a mí me parece que estes premios da xuventude son unha obrigación da Deputación de Pontevedra, visibilizar todo o que se está creando e poñendo en marcha, e por eso nós non temos que recibir ningunhas gracias. É unha obriga das administracións públicas poñer en valor aquelo que está a acontecer na sociedade, e é maravilloso
É maravilloso. Por eso eu son optimista, né? Vai ser difícil? Sí. O vamos a conquerir en 2 horas? Non, pero son optimista, porque sí, vamos a cambiar o mundo, porque o mundo siguen a cambiar as ideas, as boas ideas. Así que, de verdad, parabéns, gracias. Sempre o digo, é verdad, é o acto que máis me emociona de todos os que facemos en esta Deputación Traballamos. Por eso, moitas gracias ao xurado, moitas gracias ao equipo de Xuventude, de Novas Tecnoloxías, de protocolo, de comunicación, que fixeron posible, que fan posible, que sexamos unha referencia polo compromiso que temos co traballo por cumprir as nosas obrigacións como representantes, homes e mulleres, que representamos a cidadanía. E, por certo, a maravillosa voz que leía era de Belén Porteiro, que está ali, naquela esquina, que a mí me dá moita envidia o ben que lee. E agora eu quero que a diseñadora diga unhas palabras e logo lle vou a pedir a Silvia que peche ela recitándonos algo. Non hai ninguén que recite como Silvia. Eu creo que sería o broche de oro para este acto de talento, de creatividade, de cultura, de paixón polo ben feito. Moitísimas gracias. Muchas gracias a todos y en primer lugar darle la enhorabuena a todos los premiados porque la verdad que os lo merecéis y luchando todos podemos llegar y positivos. Y nada, en segundo lugar dar las gracias a Carmela Silva por llevarlo, por atreverse y en segundo lugar a Lola Dopico porque sin ella, sin la escuela, sin Etenga, pues no salen estas cosas. Espera, estás escoitando? Agora sí. A ver, hola, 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 sí, probando. É que a verdade é que, mira, non presento moitas galas, pero recito moito. Eu agora mesmo estou super nerviosa. Porque como non contaba, quedei... Pero imos alá. Unha muller que ama, anda na noite. 2 mulleres, 3. 4 mulleres que aman, andan roldando a noite. Mulleres que traio atravesadas dentro. Todas elas son un pouco ti, un pouco eu, no adro da cidade que nos garda. Unha italiana, de peitos morenos, outra afgana. Deixa caer o burco aos pés e ispe a noite. Boliviana polo xiro de cabeza, escandinava sete esculco del de alto, toda inteira en xeografía que se estende polo corpo, corpo a corpo todas elas canda a min e canda a ti, cara a cara te respiro, en ti me inspiro e os idiomas que dominas son alento que te amarra máis a terra tan extensa contra un verbo tan preciso. De repente todo nace de ti, a cidade espállase a partir do meu impulso e a cada choque de aire na palabra es convocada e vas crecendo nestas uñas arrincadas con olor a escuridade. A cidade é unha maraña de raíces, todo cheo e numeroso, todo listo para amar. Somos tantas, somos 2, somos 3, somos 4, somos tantas, tantas vidas, tantas bocas, tantos ocos por encher, tantas antes cicatrices, tanto todo precipita en borrón que se desmancha, tanta dor neses onllos que se fincan, tocan pedra, esas sombras que nos atan non importan. Convertida eu en ti, en obreira peruana, escritora xaponesa, case geixa cos teus labios tan violentos de cereixa, indíxena na sombra das virillas, nixeriana polo escuro do silencio, e a túa voz que coa neste muro é un estrondo de loita contra o ceo. Unha muller anda na noite e mentres ama axita o mundo. Moitas grazas. Moitas grazas. Muchísimas gracias. Gracias. Muchas gracias.
Grazas. A min xa me colleron bella estes premios. Colleronme bella estes premios e nunca puiden presentarme. Xa nada, xa isto nada. Así que moitísimos parabéns outra vez ás premiadas e os premiados. Moitísimas grazas pola vosa asistencia e que teñades unha feliz vida. Sacamos unha foto, que me esquecía. Foi pola emoción final. Sacamos unha foto. Veña.